Ola, son Xosé Lois Lamazares, o coordinador xeral aquí da Veiga, e coordino este proxecto desde o seu inicio, xa lá polo ano 2005. Os promotores do proxecto somos tres irmãos que estábamos traballando no sur da provincia de Pontevedra. Somos dun concello daqui ao lado de Chantada, de Rodeiro, e levamos tempo dándolle voltas á idea de volver a traballar para a nosa zona de orixe. As galletas mariñeiras desde o seu inicio foron vistas como un produto moi diferenciado. Dentro do que é os produtos de panificación, tanto os compradores como o propio consumidor ou as consumidoras si que vían unha alternativa aos produtos de panificación que había daquela no mercado, e hoxe sigue se vendo como un produto moi innovador e diferenciado. Empezamos a comercializar a mediados de 2006 e xa a principios de 2007 incorporamos unha liña de produción ecolóxica. Un dos elementos que nos queríamos trasladar era o concepto de produción responsable, e iso tiña moito que ver tamén co produto que ofrecíamos. Nos inicialmente posicionamos un produto natural, sin conservantes, nin outros ingredientes químicos, sintéticos, pero víamos que non era suficiente, é dicir, que podíamos ir máis alá a través da certificación ecolóxica. O que é a certificación, o selo, polo tanto, de produtos ecolóxicos é unha garantía para o consumidor. É dicir, non é só que digamos os produtores que o produto é producido nunhas determinadas condicións, senón que hai unha garantía para o consumidor certificada polo CRAEGA. Desde o punto de vista do consumidor, eu entendo que a produción ecolóxica lle está aportando unhas garantías que non lle aporta outro tipo de produción, non? Unha delas é o respecto ao medio ambiente, e despois tamén desde o punto de vista de produtos saudables ou sanos. Imos seguir apostando por esa liña de produción ecolóxica, e aparte polo que aporta tamén ao proxecto, é dicir, porque non só é o que aporta desde o punto de vista da facturación, senón tamén desde o punto de vista de levar á práctica un pouco a nosa filosofía de produción responsable.